Nunca acabei de entender porque a xente me escapa. Juro por mi mamá. Non lo acabo de entender. Miña nai é unha persona que é a hostia de inteligente tamén. Somos unha familia acojonante. Póñeme nun tamborete máis alto. Así. Así doy más pernas a mí, Resulta que foi outro día o oculista e toda... Oi, o paseo psicotécnico este que se lle fai a xente para que che renoven as cousas. E dille ao oculista: a ver, señora, dígame usted que letra é esa? E di miña nai: la A. E o oculista: poñase usted tranquila, non se vene nerviosa, se non doi outro que masivo, unha hostia, o que quere. Pero modito, non me estrese. Repítame, que letra é esa? E miña nai: la A. Ui, que carallo. Empezamos mal de mañá. Xa me estou puñendo nervioso, señora. Quéreme dicir que puñetera letra esa? La A. Vai o oculista, a ver, espera. Acerca só o letrero e di: hostia, pois é verdade, é A. Cousas de médicos, sabes? Non todos podemos ser perfectos, sabes? Eu teño moito calor. Que me axuda a quitar isto? A corbata, que me axuda a quitar a corbata? E Dios, podo morrer aforcado que non hai maneira, Iso pásame por gilipollas. Cando acabe o evento, non me toca. A ver, que me axuda? Nadie. Que me axudas ti? Nin que me axuda, non? O tiña que ir a coller a gente e desflipar. Escapou e c'è con lo pelo. Suele facer calor. E eu cando me acaloro sou peligroso. É como se é peligroso ven aquí hasta mi madre, que xa mo dixo outro día: non vuelvo a verte, cabrón. Ponse de culo todo. A ver, aquí fai un fatal, é ben aquí comigo, é unha cousiña de nada, hombre. Ao final, se me cuesta... Mire, esta vez simplemente sentaste e disfrutas, tío. Non che vou facer nada e... Espera, vou quitar esta bota. Esa teño a bota aquí que flipo, neno. Aí, ves? Axúdame a quitar aí, hijo. Non toca, está terrible. Este zapatiño. A puntita de outra. Como así o que importa é a punta. O resto é para empujar todo. Ou non? Que vamos a fazer, amigo? Este home quere saber o que é vivir. Que? Vive unha vida loca. Bota aí unha mano. Siempre me traiciona la
Tum,